Iso que é un corvo, un águila, unha gaviota. Empezamos. Perdón. Ben, bons días a todos e moitas gracias pola vosa asistencia a esta roda de prensa na que pretendemos falar, a intención da mesma é facer un pronunciamento sobre o tema do transporte metropolitano, que, como sabedes, é unha cuestión recurrente no Concello de Ourense dende fai moitos anos. Ben, estades ao corrente de que o derradeiro 10 deste mes, 10 de xullo, tivo lugar no Pazo Provincial unha reunión a que se veu a chamar Comisión Político-Técnica, a que asistiron os representantes dos diferentes grupos políticos na Diputación, os distintos alcaldes da comarca de Ourense, o delegado territorial da Xunta, o señor Manuel Pardo, e incluso o propio presidente da Diputación, Luís Menor. Ben, nesta reunión, a representación institucional do Concello de Ourense pois foi bastante testimonial. Quen representaba o alcalde, a corporación municipal, era o concelleiro, o señor Cachafeiro, que, como sabedes, pois non ten ningún tipo de competencia delegada. O obxectivo dese encontro pois era un obxectivo ambicioso, un obxectivo importante, moi relevante, non só para o Concello de Ourense, sino para os diferentes concellos da comarca, non? Era tentar de activar a implantación dunha rede metropolitana de transporte no ámbito de arredor e tamén no propio Concello de Ourense, non? Ben, dada a transcendencia, dada a relevancia do asunto, e xa que a representación nesa reunión do Concello pois era eso, un concelleiro sin competencias delegadas en materia de transporte, pero en ningún outro ámbito, nos esperábamos unha reacción por parte do alcalde, do señor Jácome, ou dos pesos pesados do seu goberno municipal, non? Estivemos esperando unha semana, 10 días, 15 días, pero dende o día 10 non houbo ningún tipo de reacción por parte, repito, do goberno municipal. É dicir, a resposta a esa reunión, ao traballo desa comisión político-técnica, técnico-política, pois foi, como moitas veces, acalada. Entón, dende o punto de vista noso, do Grupo Municipal Socialista, nos entendemos que, dada esta situación e dada a trascendencia e a relevancia do tema, é obrigado facer certas puntualizacións. Por distintos motivos, pero principalmente porque non se deben xenerar falsas expectativas na cidadanía, pero tampouco se pode distraer a atención dos veciños, non? Entón, a primeira puntualización que quero facer, que é un tema que ten que quedar meridianamente claro, que nós entendíamos, que xa estaba claro, pero polo que vemos, todavía hai xente que está pensando noutras cuestións, é que a creación dunha rede de transporte metropolitano, especificamente, ou no caso que nos ocupa, que é o da cidade de Ourense, por tanto, o seu entorno, pois ten dous actores principais. A Xunta de Galicia e o Concello, no noso caso, o Concello da cidade de Ourense. Eses son os actores principais. E por qué? Pois porque son as institucións públicas que teñen competencias específicas nesta materia. Cada un, evidentemente, no seu ámbito. A Xunta de Galicia no ámbito de toda a comunidade autónoma, por lo tanto, no ámbito da provincia de Ourense, e o Concello no ámbito urbano, no ámbito da cidade.
non? A maiores, no noso caso, no caso particular da cidade de Ourense, polo tanto, do Concello de Ourense, é evidente que vai aportar máis do 70% dos potenciais usuarios desa rede que se pretende crear. É unha obviedade, non? A comarca estará entre os 140 e os 150.000 habitantes e só a cidade de Ourense pon enriba da mesa 105.000, non? Por tanto, é evidente que máis do 70% dos potenciais usuarios son da propia cidade. O tempo, no territorio, no noso ámbito municipal, será onde se soporten as principais cargas dos desplazamentos. A fin de contas, o que se pretende é que haxa desplazamentos dende a periferia ata o Concello de Ourense. O cal quere decir que os principais impactos en términos de mobilidade, de pegada medioambiental, van a ser na cidade de Ourense. Polo tanto, a creación, a implementación dunha rede de transporte metropolitano non é, como se plantexou, nesa reunión do día 10, unha mera cuestión de alongar as liñas de autobuses urbanos da cidade, ou de aumentar as frecuencias, ou de adxudicar, de que o goberno municipal adxudique a concesión do transporte urbano. Non é eso, simplemente. É unha cuestión bastante máis complexa que todo eso, como levamos vendo non dende fai un ano, ou 2 anos, ou 3 anos, senón dende cando? Do ano 2010. Sabemos que é unha cuestión bastante máis complexa. E vou facer un pouco de memoria, non? Porque a veces a xente esquécese de todo isto. Cando se fala da rede de transporte metropolitano, hai cuestións moi relevantes que todos temos que ter claro. Por exemplo, no caso actual, é imprescindible redefinir as paradas das liñas de transporte provincial na cidade. É unha obviedade, non? Neste senso, hai que fixar onde van estar os famosos intercambiadores. É dicir, os intercambios entre a rede provincial de transporte, onde se vai a realizar o intercambio entre a rede provincial de transporte e o transporte urbano da cidade. Hai que contemplar, hai que resolver o acceso ás principais áreas económicas e empresariais de desenvolvemento, os parques e polígonos empresariais e industriais, que na maioría dos casos están fora do ámbito do Concello de Ourense, non? A accesibilidade a esos espazos hai que resolvela. Tamén temos que contemplar a integración desa rede a alta velocidade. Vale? É certo que ali está a estación supostamente, digo eu, a estación de autobuses, pero se esas liñas provinciais non chegan ata ali, pois, fraco favor, vimos facer a esa rede que se pretende construir. Temos que buscar novas alternativas de transporte público. No seu día falábase de que como vai a quedar liberado pois ese percorrido entre que cubre o trazado actual do tren, cando se faga a variante exterior, vai a quedar liberado, pois falábase pois eso de crear unha rede de transporte, unha liña de transporte ferroviario que unise diferentes espazos da comarca, non? Cas zonas industriais, co centro da cidade, e incluso ir máis alá. Hai que habilitar, como todo o mundo sabe, aparcamentos disuasorios, non? Porque non é cuestión de que todos os coches da contorna continúen chegando prácticamente ao parque de San Lázaro, para que a xente parque. Hai que establecer un sistema de pago áxil e operativo cara aos cidadáns. Fálase dunha tarxeta que se permita facer un pago único e podas moverte tanto nas liñas provinciais como
no transporte urbano da cidade, hai que determinar os costes económicos de todo este tinglao, de toda esta rede e o reparto das cargas deses costes. Evidentemente, sin perxudicar a quen vai ter que soportar a maior pegada da implantación desa rede, que é, evidentemente, o Concello de Ourense. En definitiva, temos que diseñar e aprobar un plan xeral de mobilidade que contemple medidas de financiamento. É imprescindible. É imprescindible. E claro, para que eso sexa unha realidade, eso sexa factible, ten que haber un acordo entre os actores principais, que son a Xunta de Galicia e o Concello de Ourense. Outra aclaración que me gustaría facer, porque tamén se esqueceu outro día. O Pleno do Concello de Ourense xa se pronunciou sobre esta cuestión precisamente este ano, no mes de xaneiro. Refírome á creación da rede de transporte metropolitano. E cal foi o pronunciamento do Pleno? Moi claro. O acordo está aí, está nas actas, o pode ler calquera. Concretamente, o que se decidiu foi instar ao goberno do señor Jácome a dirixirse á Xunta de Galicia, que é a administradora principal, ou a administración que soporta, que detenta as competencias principais en temas de transporte, co obxecto de crear, de que a propia Xunta de Galicia cree unha mesa de traballo onde concorran todas as administracións afectadas ou implicadas nesta cuestión. E cal foi a resposta do señor Jácome? Refírome resposta en términos de acción. Pois a mesma que a que deu dende fai 2 semanas. Ningunha. Nin houbo reacción ante o acordo do Pleno, nin houbo reacción ante a primeira reunión desa comisión creada na Diputación Provincial. Ben, visto todo este relato, todo este discurrer de acontecementos, cal é a conclusión a que nos chegamos? Pois é unha conclusión moi sinxela e evidente. O actual goberno municipal, o actual goberno do señor Jácome, non ten vontade política de arranxar esta cuestión. Nin esta, nin calquer outra que sexa de relevancia, de trascendencia para a veciñanza. E pode haber moitas reunións, infinitas reunións na Diputación, cos representantes dos grupos políticos, cos diferentes alcaldes da contorna, co delegado da Xunta, incluso coa presencia do presidente da Diputación. O resultado sempre será o mesmo. O problema, o que se poña enriba da mesa, en concreto este problema, pois será un problema sin resolver. Chegados a este punto, dende o Grupo Municipal Socialista temos unha clara convicción. E que a retórica, as boas intencións, o voluntarismo, os pronunciamentos programáticos están moi ben. Son útiles por momentos, entre outras cuestións, porque axudan a tomar conciencia dos problemas. Ben, todo o mundo di que esta é unha cuestión extraordinariamente relevante e que temos que darlle remedio. Pero sempre se chega a un punto onde ou se dan pasos reais ou nada cambia. E a día de hoxe, o problema principal que ten esta cidade, o problema principal que ten Ourense, non é
o transporte metropolitano ou calquer outro de similar envergadura. Son problemas importantes, pero non son os problemas principais. O problema de raíz, o problema de fondo, a nai ou o pai de todos os problemas é o señor Pérez-Galo. Non existe outro problema principal. E mentras o Partido Popular non entenda isto, todo o que se faga pois será simplemente fogos de artificio, folios de festa, que o que lle gusta precisamente a él. Non hai outra cousa. Por lo tanto, mentras o Partido Popular non tome conciencia de a realidade do problema, non hai moito que facer. E pola miña banda, nada máis. A jefa sempre ten a prerrogativa de falar cando quera. Si ela, ti tamén, si ela quere facer algunha aportación, e se non, pois, quedamos á espera das preguntas que vos estimedes oportuno. Non houve comunicación alguna, entendo, o sea, non se trasladou o contido da reunión á oposición, non? Eu o que non sei vos, pero eu entereime polos xornais, polos medios de comunicación. Estive facendo unha pequena indagación, pedindo fotos para ver quen asistira, e claro, chamoume moito a atención que o representante institucional do Concello de Ourense fose o señor Cachafeiro. E máis, a súa actitud nas fotos foi a de convidado de pedra, non? Trataba de esconderse, non hai ningunha declaración, ningún pronunciamento, como se o tema non fose co Concello. E claro, un tema relevante, non? Se recordades claramente, cando nós estábamos no goberno, era unha peza singular do traballo que se pretendía desenvolver, non? E, de feito, bueno, pois había xa borradores de convenio entre a Xunta e a cidade de Ourense para resolver esta cuestión. Houbo moito debate, un debate necesario, había puntos de vista diferentes, puntos de vista encontrados, probablemente hoxe tamén existan, pero, bueno, o tempo transcurre e a mellor hoxe podense acadar solucións que antes non se atopaban, pois precisamente porque todos xa estamos un pouco cansados desta situación. Ben, pero aquí non se move peza, non? Parece que nesta casa, digo esta casa porque é onde estamos, no Concello de Ourense, hai outros temas relevantes. Este non é. No hipotético caso de que nas reunións da Deputación se chegase a un acordo, ese acordo teria que ir ao pleno do Concello de Ourense? Pois haberá que ver que tipo de acordo. Haberá que ver tipo de acordo. Porque aí atrás, fai un par de anos, non, algo máis, un par de anos, non? A Xunta de Galicia tomou unha serie de decisións con respecto ao transporte provincial, as concesións de transporte provincial, como as empresas concesionarias iban a transitar polo Concello de Ourense, cales eran as paradas, etcétera, etcétera. Claro, o Concello de Ourense desentendeuse dese tema, non? O cal plantexa un problema no ámbito do Concello de Ourense que ten que decidir a política de mobilidade, onde os diferentes medios de transporte van a concurrir, etcétera, etcétera, e o goberno municipal, non é a Xunta de Galicia, non? Aí tomáronse unha serie de decisións, hai unhas claras consecuencias para a cidade. Neste momento, se iso se pretende arranxar e darlle lógica no marco dun plan de mobilidade, haberá serias dificultades, porque hai contratos asinados. É dicir, é un tema extraordinariamente complexo. Entón, eu xa sei que a metodoloxía moitas veces para resolver os problemas complexos é trocealos, parte a parte, pero claro, se non hai unha visión de conxunto, e sin os actores principais
Xunta de Galicia e Concello de Ourense non se sentan e acadan un acordo, vai haber difícil saída, e non lle atopo. E non é unha cuestión de voluntarismo, non é unha cuestión de empezar a facer reunións, sí, todos estamos de acordo en que hai que resolver isto, perfecto. Pero unha das patas principais na resolución do problema pasa de todo, dificilmente se vai a arranxar. Pero pode ser que nese pasar de todo levante a man e diga, vale. Xa, pero a cousa non é tan sinxela, porque quen ten certas competencias importantes neste tema é o Concello de Ourense. Vale? Entón, deixar as súas responsabilidades, pois en mellor o futuro plantexa problemas. Claro que pode plantexar problemas, porque pode haber unha denuncia, un requerimento por parte de calquer cidadano, non? E pode haber problemas serios de mobilidade na cidade. Aparte, home, hai unha lógica para facer as cousas. Eu xa son unha persoa, con certa idade. E eu acórdame cando moitas das empresas provinciais de transporte tiñan o seu punto de chegada na rúa de Dr. Fleming. Non fai tantos anos. Entón, claro, aquilo era un colapso sistemático todos os días e a todas as horas do día. Entón, a Xunta de Galicia tomou a decisión lógica de construir unha estación de autobuses. Non? Para que? Para que as liñas de transporte provinciais remataran, transporte provincial ou interprovincial remataran ali. Perfecto. Entón, ahora estamos nunha situación onde hai unha estación de autobuses, pero claro, queremos desenvolver unha rede metropolitana de transporte. Bueno, pois hai temas importantes. Que vai a pasar? Como se vai a estruturar todo isto? Vai ser simplemente alongar como plantexan dunha maneira sinxela na reunión da Diputación e dicir, bueno, pois mira, as concesións de Ourense van entrar noutros concellos. Bueno, pois iso é un tema de calado, non é un tema baladí, non? As liñas provinciais, no momento non sei cantos puntos de parada teñen na cidade, pero calquer goberno municipal poderá dicir, mire, isto non é así, ten que haber unha serie de intercambiadores, poderán parar no intercambiador, pero non onde lle cadre. É dicir, o tema non é un tema menor, é un tema de calado. Aparte, o que estamos vendo é que, bueno, as cidades cara onde van? Pois cara a algo que sexa bastante máis sostible, menos contaminación, maior presencia dos cidadáns, dos peatóns, non tanto tráfico, etcétera. Entón, hai que ter pensado como se quere desenvolver a cidade. Non é cuestión de poñer escaleiras mecánicas. É un tema máis complexo que todo eso. O sea que nesta casa pásase de todo e vais ao sinxelo. Festa por aquí, festa por alá, orquesta por aquí, orquesta por alá. É dicir, onte hai unha noticia de impacto na cidade que indica de como discurre todo isto. E o veto do alcalde a que nas festas da Ponte o pregoeiro sexa unha persoa, xa non vou a decir identificada co barrio, unha persoa querida por todo o mundo nesta cidade. Pepe é unha persoa querida e respetada, porque é un magnífico profesional. Pois este é un tema prioritario para o alcalde, porque non sabemos moi ben cal é o problema que ten con Pepe, e decide vetalo. É dicir, aí si actúa, pero neste tema non actúa. Así actúa ali mal, pero actúa. É dicir, é máis importante para o alcalde quen vai ser o pregoeiro das festas da Ponte e vetar a unha persoa que meterse nesta cuestión. O orden de prioridades é evidente, non? E dende aquí, pois eu quero transmitir o noso apoio a Pepe, porque e os veciños da Ponte, que ao final son os que sufren este tipo de cuestións. Non sei se a voceira quere aportar algo, facer alguna valoración sobre o que publica hoxe La Región, o coche involucrado no accidente do Instituto Blanco Amor,
é propiedade dun concelleiro do Concello e ese coche parece non ten pasada nin a ITV nin pagado no control de circulación. Bueno, a verdade é que nos estamos ao tanto de todo isto, lamentablemente grazas ao xornal La Región. É evidente que o que pasou outro día, pois o accidente que ocorreu ali xusto ao lado do Eduardo Blanco Amor, pois afortunadamente non tivo víctimas. Sí que é certo que non está identificado o conductor do vehículo, pero sí que pertence a un compañeiro noso da Corporación Municipal. E, bueno, agora mesmo estamos todos un pouco agardando, lóxicamente, afortunadamente non hai feridos, nin hai danos fora dos materiais. É sorprendente se así se confirma que non estén todos os papéis en regra. E dito isto, eu creo que aí as forzas de seguridade teñen, estou segura que así o farán, actuar coa diligencia, a competencia que lles corresponde, e no caso, se fora así, de que a persoa involucrada nese accidente pois fora este representante público, pois, bueno, terá que tomar as súas propias decisións. E bueno, xa digo, o máis importante, a marxe dos danos materiais é que non haxa víctimas destes sucesos, e ata que se demostre quen é a persoa que conducía o vehículo, eu creo que hai que ser prudentes, como todo na vida, poderíamos ser calquera de nós, creo que aí as forzas de seguridade son os que teñen que actuar. É unha conducta temeraria, é unha conducta, lóxicamente, por parte do conductor ou conductora do vehículo que pon en risco a vida das persoas. E se se demostra, se así, que é un representante público, eu creo que terá que responder ante a xustiza ou ante as forzas de seguridade. Pero, bueno, nos en todo caso, alegrámonos de que non houbera víctimas, si que houve moitas persoas testigos do suceso e, bueno, estas conductas, dende logo que non son as apropiadas e ten que caer sobre a xente que fai estas cousas, que pon en risco a vida de outra xente, o peso da xustiza e as medidas legais que corresponden.